a primeira vez que me tirei ao público, que hai unhas imágenes tristísimas, de así totalmente teso, mirando máis, pero moi jodido encima da peña, moi jodido, que ten ali marcada Josiño, porque era a primeira foto que tiñamos así, pero era tristísima, lamentable. Eu conocía a María e conocía a Clara, e cando quería meter a alguén de DJ, falei a María, podría ser a DJ de Grande Moreno? Veña, pero non sei pinchar eu, contratada, sabes, contratada. E co de Clara foi igual, foi en plan de, mira Clara, ele era como xa, porque eu non sei tocar eu, contratada tamén. Este nunca o dixen, podía perfectamente non te lo dito e morir sin decirlo. Encantábame o blues, estaba loco co blues daquela época, entón dixen eu, bueno, pois veña, vou facer eu tamén blues logo, aquí desde el delta de Burela. E chamábase, que manda, en inglés, obviamente, claro, chamábase Waiting for the Devil, chaval. Carai, É que o Galegote era un formato... Sí, tío, estaba moi guai, Eu penso que o primeiro concierto dos Rastreadores foi nun Galegote, claro, que montou ali Marcos no quiosco este ali de Plaza de... Sí. Plaza de España. Sí, Plaza de España. Sí, onde estaba o Concello. Sí. Sí, tío, se fora, teño un recuerdo super divertido dese día, tío. Pero eu lembrome, iso sería no 22, pode ser? Eso foi 21 ainda, porque ainda era peña sentada, separada, tal. Eso foi eso, o noso primeiro concierto ali en maio ou xuño, unha cousa así. Porque no 22 tamén estiveches por ali, non? No 22 debe ser no Surfing. Sí, 22 foi o Surfing, era Grande Amore, que foi a primeira vez que me tirei ao público, que hai unhas imágenes tristísimas, de así totalmente teso, mirando máis, pero moi jodido encima da peña, moi jodido, que ten ali marcada Josiño, porque era a primeira foto que tiñamos así, pero era tristísima, lamentable, cosa. Lembrome ademais que foi como... que dixeras como no escenario, como nunca vin tanta xente sí, claro, tanto, o sea, sí, foi, eu creo que foi o primeiro bolo así grande. É que eu creo que estive no primeiro bolo de María. En Arcade. Buah, sí, ese día, chaval. Ese día fora espectacular. Que estábamos nós, DJ e chaqueta de chándal estaban. Sí, ese día. Que éramos ali 30 persoas. Sí. Lembrome que me presentaches a María e foi como... a primeira vez que ven, a ver que tal sai, a ver como vai o asunto. Claro. Que a mí xa me facía un cambio loco de ir eu solo, eso co Samper tal, a ir María coa mesa de DJ, que tampouco é tanta diferencia, pero xa en plan de, a ver de logística isto, que locura é, comparado con agora nada, claro, pero sí, tío, ese bolo, foi un recordo bastante divertido, que houbera que ir, tuera que ir Josiño a Pontevedra, buscar non sei que movida MDJ, que se olvidara... Sí, non sei, fora... Que eran como as festas ali ou algo así, non? Non, era como un rollo da xuventude. Sí, era como un festival que organizaron para a xuventude, creo. Sí. Pero, tío, ademais pasaches de estar ti só, incorporouse María e despois Clara, non? Sí, foi moi como esa transición de pasar de estar ti só no escenario e ter que encargarte absolutamente de todo a xa ir formando un grupo, porque ademais ainda por riba estás ampliando, o sea, sí, a idea era facer xa, a miña idea logo, tanto po disco novo como logo po directo tal, facer con banda. Claro, ao principio, claro, que o normal sería o que fora facer a xente xa empezar con os tres ou empezar con banda tal, pero claro, que ao principio de todo eu solo, sobre todo por un tema funcional de que cando empecé a dar bolos no 21 e así, era ainda no confinamiento, era moi difícil puñeta ensaiar con xente, tamén para programar cousas era moito máis fácil que fora un paisano solo co sampler e punto. Joder, o cuando me ia tocar a Barcelona a primeira vez, a Sala Blood, que levaba o backline, que era o sampler más un calzoncillo, literalmente, sabes? Eso era todo que tiña que levar nunha mochila no avión. Eu, claro, acordo-me eso e digo, eso, a ver, por un lado era, moito máis triste porque iba eu solo, era moito menos divertido que ir os tres e tal. Pero claro, a nivel de logística, cara, era a cousa máis fácil do mundo. Probas de sonido de 3 minutos, de enchufar o sampler, sona, pa diante, sabes? De feito, os primeiros bolos, logo xa non, porque a xente xa estaba máis acostumbrada, pero os primeiros bolos os técnicos flipaban, en plan de, pero o resto, non hai resto, o sampler é, genial, sí, a verdade que ese cambio foi, o sea, para min xa chiu moi a mellor, jolín, entrando elas por todo, pola parte musical e tamén pola humana, joder, porque ao final vamos os tres e tuvemos aí suerte, tío. Foi un rollo raro, porque tampouco é que nos conocésemos o sea, conocíamos de antes, obviamente. Eu conocía a María e conocía a Clara, pero tampouco que fóramos ultra amigos de antes ni nada.
E cando quería meter a alguén de DJ, falei a María, porque a vin pinchando un día na IN con nenas, e molou moitísimo o rollo que tiene no escenario e tal, e dixen, buah, un día che ser DJ de Grande Amor, veña. Pero non sei pinchar eu, contratado, sabes, igual nada. E co de Clara foi igual, foi en plan de, mira, Clara, levamos, porque no 22 fixamos moitos bolos xuntos, eu e María Ló, en plan de, bueno, tío, queríamos meter a alguén de guitarra para que María tamén tocase o teclado, para darlle un pouco máis tal. Ele era como xa, porque eu non sei tocar, eu contratada tamén, sabes? Non hai O sea, é un grupo de retais de xente que non sabe facer tal cual, tío. Non, porque literalmente é tal cual un rollo de desamparados que se juntan, sabes? Pero que ao mellor a clave do éxito... Sí, o sea, eu pa min, o sea, quer dicir, si desde o minuto 1 o pensáramos co rollo así un pouco máis analítico, máis frío de... Pois claro, sería pa ben e pa mal, outro rollo, sí que é verdad. Esa energía así como de, pues eso, de desamparados juntos en un escenario, eso non teríamos. E a mí é algo que me mola moito. E de feito, eu creo que eso, se tivese feito desde a así perspectiva máis normal, decir, máis razonable do que suele facer, e do que se debería facer, eu creo que non sei, tío, creo que non funciona, ou sí, funcionaría moito mellor, estou aquí perdéndome, sabes, de estar funcionando Cristo, pero a mí dá a impresión de que si ese toque así loco, naif, tal, eu creo que ten a súa gracia, joder. E agora mesmo como crees que está o proxecto? Como ves? Eu vexo mal sempre, eu vexo fatal, a punto de acabarse todo, pero claro, desde que saleu o primeiro disco hasta ahora, eu vexo a punto de acabarse todo, entonces dome cuenta de que non é unha opinión fiable a miña, a que preguntarlle isto, porque por mí é sempre como, moi mal. E joder, ao final, este ano que pasou, en 95, dimos eso, máis concertos que nunca, tíamos eso, récord de concertos, fixamos algúns, jolín, tochos, como cando foi as festas da Ascensión ali na Quintana, ou Riazor. E, jolín, objetivamente, pues, son cosas que antes non pasaran. Fíamos a Capitol por primeira vez, vendeuse todo. Quer dicir que eu se me poño a pensar objetivamente digo, guai. Claro, pero ese pensamiento teño unha vez de cada 500, o resto do tempo digo, nada, isto acabou, estamos viejísimos, ahora vai uns chavales están moito máis preparados que nós, isto vais a acabar todo, pero claro, home, será en parte verdade, en parte non, claro. Non tes a sensación como que todo o mundo te desacredita esa opinión, porque de repente, claro, remata 2025 e está o disco 3, o terceiro disco, en todas as listas de mellores álbumes a nivel estatal e demais, de medios especializados, e ti coa sensación de estamos indo a peor, tal, non sei claro, que, e a peña en plan o mellor traballo de todos, vai mellor, todo. Pasa que, claro, a ver, é que aí, claro, é unha combinación de factores que, por un lado, eu son consciente de que eu pa eso estou loco, bueno, pa eso, é pa máis cousas, e me cuenta e digo, vale, teño unha percepción totalmente catastrofista e negativa de todo, e por outro lado, creo que tamén hai unha realidade que sí que é un pouco así, que, bueno, que a xente suele ser bastante amable contigo, non che van dicir, estás máis acabado que Cristo, me dice, home, que bien, que aí, a tope, no, eu, sí, creo que hai unha cordialidade que eu digo, bueno, hai algún tipo de triquiñuela, en plan Goodbye Lenin, que me está facendo aquí Josiño, falando aos meus achegados para que me digan que todo moi bien, cando realmente se está desmoronando el proxecto a todos os niveles, sabes? Pero hai como un complot de amabilidade. Claro, hai que coidar a Nuno, non? Exacto. Que non se desmotive, para que siga facendo música que lle senta moi ben, non? Eso, tal cual. Porque tal cual, Goodbye Lenin, para que non lle volva a dar outro quiebro a la cabeza, claro. Despois sí que, digo, vale, sí que hai xente dos medios eses que están aí no que están listas que non me conocen e non creo que conozcan a Josiño como para que teña influencia neles para tal. Home, sí, a ver, quer decir, alégrate o rollo, eso, jová, ao final, tampouco, fora coña, non digo por ser aquí Guardiola, falsa humildade e tal, pero sí que, o sea, saleu en X medios, tampouco que sea unha cosa así unánime, arrolladora, en plan, eso foi o disco de Rusowski, o disco de Rosalía, sí que son discos que de verdad... Bueno, claro, que hai varios medios nos que ti estás por medio. Sí, bueno, por medio tirando para baixo, pero por medio, sí, no, que guai, eu encantado, jolín. Pasa que pasas cousas, tamén noto que cando, claro, aprécialo cando non sales, ou cando non tes, por exemplo. Pasounos que non... Cando saliu o primeiro disco, que sí que dos tres, a certo nivel, non sei como explicarlo, pero a certo nivel foi o que mellor funcionou. E a certo nivel foi o único que funcionou nese certo nivel. Quer dicir, os outros dous, o segundo e o terceiro, son moito máis oscuros, moito máis de nicho, xa é bastante nicho o primeiro, pero tiña un aire medio popero, de alguna maneira,
que eso sí que nosotros xa non está. E acórdome cando saleu o primeiro, que fixeran un artículo a final de ano en Rock Deluxe, puña as canciones del año, tal, e na portada, logo no encabezado do artículo, había como unha foto, un montaje logo, con fotos de varios artistas que estaban nese artículo de las canciones del año, tal. E salían Bazguial, Baiuca, Zetangana e eu. Claro, como concepto, se entra en Cocoxa, non sei se alguén máis, eu creo non. Creo que éramos eses. Claro, eu acordome de velo, e no momento, pero por pura, non sei, que é, que ten que ter algún nombre científico, eso seguro, por puro algo, no momento como, dame como inquietud, malestar, e digo, vai a movida, isto é toda unha trampa terrible e tal. Claro, ahora que nunca máis pasou eso, ahora boto de menos, digo, daquela así que estaba ben o rollo, que mira como salía no rollo este rollo, pero é como unha nostalgia de algo que nunca disfrutei en ningún momento, porque cando vexo como que reactivamente sáleme de decir, percal, pero logo pasan eso, 2, 3, 4 anos e digo, eso sí que era vida, e non era un infierno totalmente, sabes, pero como, daquela sí que funcionaba ben o rollo. Bueno, supoño que ahora, pues sí, esto mismo, dentro de 4 ou 5 anos direi, si o terceiro disco que ven, que salieron, Dios mío, encanta, lista saleu. É tampouco tan verdad, pero co paso do tempo, claro, valo idealizando, supoño. Sí. Pero ademais, eu teño a sensación como que tamén, ademais de ser unha figura como moi respetada por moitos medios, ademais especializados, a nivel persoal, dentro da propia industria galega, eres como en uno, sabes? Sempre está disposto a colaborar, por un lado, vai aos concertos, que eu vexo-te moitísimas veces no público aí de... Pois vimos aquí a apoiar, ou vimos aquí porque me gusta moito esta banda, tal, e demais. Non tes como un pouco tamén esa sensación de respecto dentro da industria? Ou... Bueno, que bonito como digas, non sei, o sea, claro, eso... Claro, supoño que terías que preguntar a todo o resto da xente que non son eu, claro, quero dicir... Sí, a ver, eu... Joder, o rollo dos concertos, é que logo xa iba antes, logo de tocar e tal, sempre me molou moito ir a concertos, e... Joder, tamén creo que... Pois sí, que de agradecer. Hai moita xente que toca en grupos que eu tamén vexo moitas veces no público cando tocamos nós, jolín, sí, creo que está guai. Ainda que non sea só por eso, tamén porque me mola, joder, pois son moitas delas son bandas que me molan e que me conectar aí, e o das colabos pois sí, non sei, un pouco o mismo, sei que, por exemplo, a mí pásame unha cousa e son consciente de que eso pasa, o sea, de que supuestamente, se o pensas pues tamén eso, fríamente, de forma racional, eu, o sea, non debería fazer tantas colabos como Fego, porque polo visto, pues cunde que non. De alguna forma, cunde, pues, ter unha imagen de marca un pouco máis definida, porque ao final colaboro con xente de proxectos moi dispares, tal. Son consciente de que non, ese pensamento racional non o teño. Entón, eu, cada vez que me propoñen algo, é como, sí, a tope, pero porque despois, joder, pues, tamén aprendo moitas cousas facendo esas colabos, paso guai, suelen ser, hasta ahora o 100% das veces, polo menos, con xente que xa me levo guai de antes e que me cae ben e tal, pois eu sei, cúndome facer, quer dizer, tampouco non, non é algo moi reflexionado previamente, ni moi analizado, ni moi tal, é como de, pois eso, o último tema que sacamos, que foi coa Quinquillada, con Capital Boscov, tal, é como, pois a tope, tío, sí, non sei, fomos ali gravar, sei, pasei no guai, foi como, pues, por que non, sabes? Eu paso, non sei, é que paso moi ben con esa cousa. Pero ademais tamén dá ese toque de autenticidade, de grande amore, de nuno, de... Ti non estás escrito por un guión. No, porque... no, sería un guionista curioso, alguén que dera escrito como foi a trayectoria así, humana e musical. Sí, xa te digo, que moitas veces... tampouco é algo... Quer dicir, hai xente que tamén fai unha perspectiva máis analítica, máis de no, pois eso, imagínate eso, Quinquillada e Capital Boscov fan unha música que é moi diferente ao que estou facendo agora, é como eso, queremos que sei, enfocarnos a este público, a este nicho tal, non nos convén tal. E hai xente que fai eso e que lle funciona, a mí me parece moi respetable, pasa que a min non... Sí, non sei, xa digo, tampouco é polo rollo de voy a ser aquí el máis auténtico, pero sí, non sei, sáleme... E o que diste, tamén te nutre. Sí, joder, aprendes moitas cousas de traballar con xente, parte eu en concreto, que
as ideas das cancións e cando empezo a compoñer e tal nace moi de min solo, logo nese sentido ainda é un proxecto moi en solitario, xa non tanto, cada vez menos, pero ainda así moito, e son así moi ensimismado, moi rayado con certas cousas para compoñer, para escribir letras, música e tal. Gústame moito tamén e aprendo vendo como fan o proceso outra xente, sabes? Eso é porque ves que hai un mundo aí fora que tamén está funcionando, que tamén existe, que tamén, mira, pois tamén salen cancións aquí e tal, sí, non sei, gústame ver eso, sí, eso é que aprendes, coño, sí. Ti ao final eres quen escribe as letras en Grande Amore. Neste nutrirte de toda esta xente, de como compoñen eles, de como fan música o resto de artistas cos que colaboras ou cos que te relacionas, canto de peso ten agora mesmo? É dicir, estás collendo como moitas referencias da xente, estás collendo como moitas formas de escribir ou formas de facer música, ou realmente ti tes a túa personalidade, colles dous conceptos tal... Si é unha boa pregunta. É unha boa pregunta porque supoño que non é o 100% nin de faz tú todo solo a tua maneira tal cual, aínda que hai bastante deso, nin tampouco delegar completamente en outros, porque ao final, claro, se chigo no meu caso que é un pouco raro, depende moito de ser así medio redactor, así medio raro tal. Sí que creo que cada vez é algo que me costa, por rayadas miñas e tal, pero sí que cada vez tanto Jaco, que é o noso produtor, como Clara e María, pois teñen máis peso no proceso compositivo, tamén porque creo que ao mellor de chaval sí que tiña máis esa idea, pero xa foron perdendo esa idea de el creador contra el mundo, de no, tengo que plasmar 100% lo que yo veo. Claro, pero do que tú ves o que queda plasmado o que interpreta o resto da xente, hai varios abismos aí de por medio, e sempre cunde que pois eso, que alguén che bote aí unha mao e tal, eu cada vez quero un pouco máis neso. Ti estudaches filosofía, non? Sí, señor. E ata que punto as letras a nivel existencial, porque Grande Amore se decanta por algo porque os tipos de letra beben tamén como moito dese existencialismo. Ata que punto bebe de que estudaches filosofía ou ben xa de antes? Claro, que eu vou dicir, eu creo que xa estaba tronado de antes. Eu creo que a filosofía axudoume a... Sinceramente, o que eu máis identifico, claro, despois ao mellor desde fora outra xente ve de outra forma, pero eu sí que o que identifico neste caso é que deume moito tempo para eso, pues, para tocar con xente, para montar grupos, para facer cousas. Claro, se fixase ingeniería química ou medicina, claro, non podía andar por aí de jijaja, a ver, miércoles, jueves e viernes quen toca no embora, sabes? Claro, eso non había esa opción. Entón, nese sentido, sí que me axudou tamén a xuntarme con xente dos mesmos intereses que a min, porque ao final, bueno, é o bon de estudiar unha carreira tal, o feito de que, pues eso, que coincides con xente pues, que de repente eso a todos nos interesa, eu que sei, de alguna forma ou outra, Sonic Youth, ou eu que sei que movida, e facemos algo xuntos que intente imitar eso. Nese sentido, sí. Logo, eso, a nivel das letras e tal, que non sei, tampouco me suele gustar moito a min cando alguén pues, fai moita esa apología de estudiei filoloxía clásica ou estudiei filosofía ou tal, e necesito todo o cacho de mostrarche, como dicía el versículo tal de Heidegger, tengo hambre, sabes? Como xa, pero se lo dices tengo hambre tamén se entende igual, sabes? Non me suele gustar moito cando hai moita referencia directa a eso, entonces intento que non pase, pero supoño que, claro, que algo se notará o mellor, supoño que sí, pero xa chico, non é adrede tampouco. Sí, claro, nos coñecemos como esta versión de Nuno dende que está na música, o Ayatolá, Grande Amore, pero ti como eras antes da música? Tiña o pelo afro, que tiña máis pelo, eso sí, non tiña barba, e do resto, pois bastante, supoño que bastante igual. Claro, de feito, faime gracia, foi pouco aí en Nadal, cando baixei a Burela e tal, cando tomei cos meus colegas dali, faime gracia, porque cada momento, o sea, como si eu xa sabía, faime gracia de
Se eu sabia que tu ibas a tocar algo desde tú, como dicen na desta pena que tú sempre tu eche loco perdido, sí, home, sí, eso tal. Sí, jaja. Entonces, sí, bueno, pues supoño que sí, igual, o sea, claro, non é que notase aí un cambio, o sea, unha dilla evolución enorme de, no, desde que me dedico a música, he descubierto mi verdadera esencia, soy esto que tal. No, eu creo que sí, máis ou menos o mismo. Home, si penso antes de Oyatolá, de Grande Amor e tal, antes de empezar a facer cancións e compartirlas con xente e a tocar por aí adiante, claro, penso no que tocaba daquelas, nas cancións que facía que tiñan atadas na libreta daquelas, claro, era un cringe infinito. Eu creo que aí o paso do tempo foi contribuindo para ben, Pero como era esa etapa? Quero dicir, como era os primeiros pasos de Nuno coa música? O sea, eu empecé a tocar básicamente porque me mandou miña mai ir a música, porque era como de... A mí pasou un mes. Sí, claro, hai que formarse como persona, pero literalmente, hai que formarse como persona, entón con 13 anos, que xa é moi tarde, moi tarde non, que decir, se ves a alguén que tal, podes empezar cando sexa, pero os cativos que empezan na escola de música, co conservatorio e tal, suelen empezar antes deso. Eu xa era bastante tardío porque me tuve resistindo anos. Porque claro, eu era dos que iban a fútbol, non xogaba nada porque era malísimo, pero iba a fútbol, tiña ficha no equipo, entón claro, os de fútbol eran os depredadores naturales dos de música, entón carallo veio eu, sabes, con las gacelas, cando estou aquí cos leopardos, claro, na minha cabeza. Para min pasou o mesmo, os días que non ia a fútbol ia ao conservatorio. Claro, eu na minha cabeza, claro, entrou igual, carallo veio eu tocar a flauta travesera, me cago un día, vou meter aquí hat-tricks a dolor, cosa que non pasaba, obviamente, claro. Eso era malísimo, tiña medo ao balón e á xente, entón, claro, unha combinación jodida para xogar ao fútbol. Entón, empecé a ir a música e tal, e además, ali en Burela, claro, dicía, bueno, vou ir a música, a guitarra, si, eso porque sí que me gustaba. Pero dicía, no, que guitarra non hai. Eu, bueno, pues saxofón, un instrumento que non me gusta nada, creo que collín tanta, o sea, o profesor caíame genial, Roberto era genial e a raíz de estar con ele empecé a tocar na banda, na banda sí que o pasaba genial, era moi guai a experiencia de, pues, de repente ir facer unha sesión Bermúa Castro ou a Abadín ou a Luarca, era como, buah, eu sentíame Keith Richards, sabes, con 13 anos de tocar ali paso dobles a Luarca, era como, buah, pero isto rock and roll, e o mellor ibas con 30 euros para casa, era como, dios, me animalada. Pero que era o instrumento en sí non me gustaba nada. De feito, a sonoridade do saxofón ainda escoito o día de hoxe e xurucho que me dá de entera, tío. Dame como asco. Eso, perdón para os saxofonistas, pero yo escoito e digo, que rabia. E logo sí que xa empecé a ir ao conservatorio a Viveiro, a guitarra, que era o que sí que me molaba de verdad. E a guitarra moi ben. Pois eso, a raíz aí empecé a tocar en grupos de colegas con 16 anos ou así, pero claro, así de versións terroríficamente, que para mí no momento era increíble, pero claro, se escoitas sobre esa unha cousa satánica, involuntariamente satánica, logo. Despois sí que xa foi un pouco natural empezar a tocar eso, grupos de versións, meter alguna canción nosa, logo en Santiago, cada máis, creo que empecé a tocar así máis en serio, logo entre comillas, que está un pouco de rabia dicilo así, pero máis ou menos foi con Oyatolá, que eso montámoslo a finais de 2015, principios de 2016, ese que xa eran todos temas nosos, empezamos a tocar por aí adiante e tal, e hasta hoxe, a verdad. O sea que, realmente, o de Grande Amor tuve en suerte, foi totalmente ajeno a min, logo, é o meu mérito, sinceramente, porque o proxecto cando saleu prestóse atención, porque tamén era confinamento, entón estaba a xente moi pendiente de que cousas salían e tal. Sei que moita xente me conoceu a raíz de fazer dos rastreadores e a colabo acostumbrado con Chicho, logo con Ortiga, e a raíz de aí empezou a ser como máis conocido e tal, pero para min non foi un cambio moi significativo de nada con respecto nin a Oyatolá nin a antes, o sea, a verdad, non, en sentido xigo, foi circunstancialmente o que mellor funcionou, pero era como sempre, como os rollos de antes, non? Pero eu teño curiosidade, como eran esas primeiras composicións de Nuno? Pretenciosas, terribles, claro, unha cousa... Mira, acórdome que antes... Isto nunca o dixen, podía perfectamente non te lo dito e morir sin dicirlo, pero para min houve un evento life-changing que foi conocer a Tributalina, que eu cando conocí a Tributalina cambioume totalmente os esquemas mentales e tal, o sea, flipáronme a un nivel enorme, que ainda a día de hoxe creo que non o explicaba ben con palabras o que me gustaron, pero antes deso xa escutaba música, gustaba moito, sobre todo eso, o
o rock dos 60 e así, e o blues, encantábame o blues, estaba loco co blues daquela época. Entón dixen eu, bueno, pois veña, vou facer eu tamén blues logo aquí desde el delta de Burela. E acórdome un día que estaba, non sei, cuarto de... No, debe ser xa primeiro de bachiller, empezando primeiro de bachiller, ou acabando cuarto... No, primeiro de bachiller, por ser en Monte Castelo, sí. Estaba empezando primeiro de bachiller, acórdame que estaba sentado ao lado de Miriam, que era a miña compañeira de pupitre e tal. E dixen, bueno, pues vou escribir eso, un blues tal. E chamábase, que manda, en inglés, obviamente, claro. Chamábase Waiting for the Devil, chaval. E non me acordo desa letra, e espero non atopala nunca para non morrer dunha sobredosis de cringe, pero acórdame de que era un tochazo, así, claro, tópicos, estaba aí sentado nun cruce de caminos esperando que viniese el diablo a recogerme e tal. Xa chico, todo isto en inglés, no meu inglés de primeiro de bachiller, imagínese. E eu en plan, bueno, pues isto vai ser o meu rollo, así vai ser o percale para diante. E logo, por suerte, pues descubrín eso, a Tributarina, e máis grupos, que viñeron a raíz de conocelos a eles, pues eso, Familia Camaño, Taques Campe, SES, que son a xente, creo que sí que máis de homens, que máis me marcou. Entón dixen eu, claro, pues Waiting for the Devil, tal, conozco a Tributarina, bueno, pues vou facer un rip-off de Tributarina. Entón, claro, as primeiras composicións que facía eu así de letras e rollos e tal en gallego era, pues, unha imitación terriblemente mala e cutre de Tributarina. E realmente, sí, eu creo que hasta empezar a facer temas con Ayatollah non fixen nada que non dixese eu despois, isto é terrorismo conceptual. E incluso os primeiros temas que fixen para Ayatollah escoitos e digo, Dios mío, isto é terrorismo conceptual tamén. Pero bueno, o bon deso para min é que como teño esa... que moita xente pensa que é impostado, e entendo que o pensen tamén, porque podería serlo perfectamente, tendría sentido. Pero eu, cos cousas que faigo, nas podo escoitar moito, porque eu escoito o primeiro disco de Grande Amor e digo, isto é unha mierda. O sea, que teño cariño pues porque funcionou inesperadamente, son cancións que ainda de hoxe a xente pídelas nos conciertos, pídenos a de eso, perdón, por ser tan sexy, ou cando tocamos eso, vémonos no baño, a xente anímase, eu, joder, a tope, non teño ese rollo de, no, as máis conocidas nas quero tocar. Si cunda a peña, pues a tope. Pero eu escoito e digo, pero esa voz, pero que estaba haciendo con mi vida? E supoño que me pasará ao largo do tempo, pues igual, cando tiña 40 anos, escoite o terceiro disco, o cuarto, o quinto tal, direi, Dios, que terror. Pero, bueno, supoño que é inevitable, de certa forma, pero bueno. E de aí ao Movistar Arena, que ves sí, prácticamente dali. Sí, pero bueno, ali fue un invitado, claro, sí, pero sí. Da igual, tío, sí, tocar no Movistar Arena. Sí, a top, no, jolín, moi guai. Pero porque coincideu tamén eso, que a primeira vez que fun candidé a Wizzing foi cos de La Moda, sí, no seu fin de gira do 23, da anterior gira que fixeron logo xusto antes desta, antes do parón e tal. E a segunda vez, que foi a máis reciente, pode que a última, porque xa que foron o vez, é bastante loco, foi cos de León Benavente, que facían así un concierto especial ali e tal, dentro do Inverfest, do festival ali en Madrid en inverno e tal. E falaronme para ir cantar con eles un tema do disco novo e, super guai. Claro, aí faisme loquísimo o contraste de estar nun bolo, claro, que este cantando, o sea, estaban tocando iluminamente, que este cantando aí de invitada Eva de Amaral, claro, e co siguiente que salga, seña eu, o sea, por mí isso era demencial, claro. Pero isto estaba eu dicindo a Nacho Vegas, porque estou dicindo a Nacho Vegas, buah, que animalada, no? Como, sabes, como, era todo... unha demencia enorme, sabes? De feito, cando se levaba, me pasaba o micro, e era como, sabes, unha película de hechicería de, Dios, sí, dame tu conocimiento arcano, gracias. El universo sobre mí. Sí, tío, sí, era como de, qué barbaridad, chaval. Sí, no, o sea, para mí iso foi, sabes, unha animalada, pero se chigo, jolín, tamén, eso, creo que, de novo, non é por quitarlle importancia ao rollo, pero esa casualidade e coincidencia de que pues eles quixeron que tal, obviamente, o sea, se tuviera que ir a tocar ao Movistar Arena por mérito propio, pues tardaría moitos anos ou non iría nunca, que é o máis probable. Pero bueno, guai, e despois estás ali, é un pabellón, que decir, porque tú sabes, ten todo o lore de, Movistar Arena. Claro, como é esa sensación de subirse a ese escenario? O sea, honestamente te digo, si tú te olvidas de todo o contexto de, Dios, claro, esto Movistar Arena, esto era Wizzing, esto era antes o Palacio dos Deportes, tal, pues tampouco é tan diferente de por sí o rollo a estar tocando no Castañazo. O sea, que decía que é igual. O sea, é máis, vale, ten máis fondo, máis grada. Ok, son matices, sí, pero
como concepto, de feito, a min, eu creo que toda a xente coa que eu falei, coa que eu comentei no momento tamén mo dicía, é máis, impón máis na prueba, cando ves todo baleiro e tal, isto, hostia, que aquí todo. E despois, unha vez que tal a xente, pois é iso, é un concierto. De feito, dicía, falaba, fía moita gracia como dicía Martí Perarnau, que tocou con eles ali seguía tamén o teclado, e dicíame, es un bolo, tío. Es que cuando empieza es un bolo. Pero é verdade, sí, un bolo. Obviamente, claro, despois eso, cando baixas e cando pensas de, buah, acabo de cantar aquí e tal, sí. Pero no momento, igual, no que... No. Ti como xestionas os nervios? Quero dicir, eu penso, dende fora, que eres unha persoa relativamente nerviosa. No, relativamente, sí, claro, como... Claro. Xa non digo no Movistar Arena, sino sí, en general. Un concerto propio teu, cando te subiches a Capitol... Sí, claro, home, para min é moito peor. O sea, claro, eu de base teño suerte de que como tamén me poño nervioso indo buscar o pan, sabes o que decir? Entón, claro, hai un umbral que non é tan diferente, pero ese plus que che dá dos bolos sí que tamén chegalle ben. Claro, eu pois, por exemplo, eu estaba moito, pero infinitamente máis nervioso na Capitol que o día, eso, que, eso, do Movistar Arena, vale, vas facer un tema con estes, tal, vale, dache rabia porque non é un tema teu, entón se a cagas, pois estás mexando na porta de alguén, non na túa, e digo, ui, que putada. Pero bueno, aínda así, eu, xa chigo, eu o que peor levo son bolos nosos e bolos aos que eu lle dou importancia, que sei que son importantes, e son dos que despois, entre comillas, peor recordo levo, por exemplo, eso da Quintana ou de Riazor, ou a Capitol para mí foi o sumum deso. Hai tantas cousas das que estás pendiente, recae tanto peso aí en ti e tal, que é raro que disfrutes eses bolos. O sea, funcionalmente sí, sales, pues, cumples o mellor que podes, acaba o bolo, tal, vaste para casa, ok, bien, vale, non houve unha desgracia enorme de que cortouse o sonido a mitad do bolo, non houve ningún tal, pero estás pendiente de eso, da produción, o sea, estás pendiente da produción do rollo, non das risas e o rock and roll e a interpretación. Claro, acabo pasando o mellor, eso non sei se é un defecto meu, lle pasa a todo o mundo, pero eu sei que teño eso en moita medida. Eu acabo pasando o mellor cando fomos tocar a Jagger, a Lugo, ou na Mardi, ali en Coruña, ou na Potenkin, en Salamanca, ese tipo de bolos, sí que os disfruto moito máis. Que non quer dicir que salgan mellor ou non, que claro, que ao final é o que sei, pero... Pero que che gusta o barro, a ti gusta... Sí, claro, sí, claro. O marroneo. Claro, sí, a min en concreto noto que me gusta moito. E os bolos que son así, eso, acordo estar en Riazor, claro, estar así lonxe da peña, un escenario bastante alto, moita xente ali para o fondo, claro, máis un bolo gratis que virá de ver xente que lle dará igual o percal, que ao mellor están aquí de veraneo antes de volverse a Mérida, a ver que hai aquí na playa, claro, de repente sale o noso rollo, eu non paro de imaginarme eso de, trae gustando a xente, están moi quietos, que eso penso sempre, ainda que teñan matándose a pogos, eu digo, pero están moi quietos, sabes? Despois vexo as imágenes e digo, no, ben, pero, sí, a mí cunde moito eso, o sea, é máis creo, en concreto, que hai proxectos, que, bueno, que igual aquí estou tirando pedras contra o meu tellado, pero eu creo sinceramente que hai proxectos que teñen máis sentido en espacios grandes, ten máis sentido Fillas de Casandra, ou Tanxugueiras, ou incluso Rápans, en espacios grandes, igual que o noso ten sentido nunha sala sudando ao lado de borrachos, sabes? E digo, que guai, que bien. Claro, igual que non ten tanto sentido ver un bolo de fillas nunha sala sudando rodeado de borrachos, pois no noso digo, que bien, cuánta maldad. Sí, a mí sempre me cundeu ese rollo máis puncarra, claro, sí. Dios, pero ademais tiveste fai escasos meses dunha xira de 3 bolos por México. Sí. O sea, como se fragua iso e cal é a recepción da xente? Porque eu imagino que a maioría da xente que estivo nos teus bolos por ali, pois tampouco estaba moi familiarizado co lore Grande Amor. Sí, a ver, eso naceu porque hai unha asociación que se chama AIE, o sea, Asociación de Intérpretes e Ejecutantes, que saca unhas bolsas cada ano para que grupos estatales vayan tocar eso, México, Perú, Colombia. Isto de México solicitou no Josiño, o noso manager, e deron
E cando nos lo contou, además, que nós para eso somos moi pobres diablos, porque o que para a xente del rock and roll sería como, ole, vamos, sí, joder, tal. Cando nos lo contou nós, Josiño, estábamos además en Marillions, nunha tienda de discos ali de Madrid, que estábamos facendo a presentación do disco noso, do terceiro, eso, en marzo, tal. E xucho, a nosa reacción foi, sentarnos así no sofá, quedarnos mirando para él, e Josiño, pero alegrade, vos no, e nós, tío, estamos alegres, que non parezca, pero vai animalada, ¿no? Él, pero joder, pero que nos... Sí, qué guai, pero vai locura. O sea, claro, é o respecto, ¿no? De decir, Dios, tío, que carallo facemos nos en México, como vai ser iso? Eu pensei que iba a morrer sin ir a México, pero xa non tocar, ir de por sí, digo, carallo, bueno, o sea, podía ser que no, o sea, perfectamente que no. E de repente vas tocar ali, claro, sí que é certo que nos tocamos os 3 bolos seguidos, jueves, viernes, sábado. O do sábado sí que foi apoteósico, había moita peña, porque era no Centro Cultural de España ali e tal, esa é unha actividade que xa ten nombre de por sí como para que se encha, vaya quen vaya, e coincidiu que estábamos nós ese día, e Vigos de la Rosa tamén, e Astros de Mendoza, que era un grupo de ali. Ese día, bueno, estaba petadísimo, foi brutal, eu creo que de ejecución, creo que é dos bolos que mellor non saleu nunca, porque estábamos aí como, sí, moi concentrados, moi en sintonía os 3, ese bolo foi increíble. Claro, a medida que vamos para atrás no tempo foi decrecendo a afluencia aos bolos. O viernes era nun garito, xa estaba cheo, pero era un garito moito máis pequeno, de unha radio de ali que se chama La Bestia Radio, que eso foi tamén moi guai, moito máis pequeno, moito máis en el barro, como dices tú, efectivamente, estuvo moi guai, pero moito menos xente, que cabían, non sei, 50 personas ali, pero foi moi divertido. E para min, claro, como amante de la miseria e la maldad, claro, o dos xoves, para min eso foi, o sea, historia del rock and roll. Tocamos en Toluca, que, claro, é como se me dixeras o Bertamiráns de Ciudad de México, claro, pero que pasa? Que a área metropolitana ali é inmensa, entón leva chegar a Bertamiráns 1 hora e media, pero nunca acabas de salir, o sea, era rarísimo, nunca acabas de salir de Santiago, o sea, era un concepto bastante curioso. Claro, chegamos ali, e resulta que nesa sala é na que toca, pois cando van tocar, eu que sei, El Matón Policía Motorizado, ou grupos así, tocan nesa sala. Claro, el Matón Policía Motorizado enchena, obviamente. E no noso concierto había a friolera de 3 personas de público e 3 personas no escenario. Era un one on one. Despois vimos que ese bolo foi incrível. Vimos que entraba con Josiño outra persona. E digo, bueno, entre Josiño, que obviamente ten que estar ali que é o noso manager, pero bueno, Tara estaba entre Josiño máis esta outra persona, joder, xa somos 5, casi o doble de público que tocando. Digo, bueno, que guai. Entre cancións, digo, bueno, un aplauso para esta persona que acaba de entrar ahora, e fíjome, era o chofer que nos levara, que estaba dormindo na furgoneta, e Josiño obligou no vir, extorsionou no a cambio dunha, dice, douche unha cerveza, si ves menos, Dios, que tristeza, por Dios. Pero tipo ali a tope, asentindo coa cabeza tal. Pero vamos, os orgánicos que foran eran 3, os cuales despois volveron con nós na furgoneta a Ciudad de México, porque nos dixeron, buah, é que viñemos adrede, porque esa é outra, ali o público, sona topicazo, pero é verdad, a peña é entregadísima, co rollo, o sea, entregadísima, o sea, unha cousa, joder, nós íbamos ali, tanto cando nos entrevistaban na radio como a recepción da peña, joder, é que sentía sí, un grupo de verdad, xa te quero dicir, non? Sí. O sea, tamén, non digo con falsa humildade nada, é que como había un fervor que como se foran aí The Eagles of Death Metal, unha cousa loca, eu digo, hostia, tal. E había un dos do público que era de Toluca e se non nos pideu volver, só nos pidieron 2. Pero un deses 3 era de Toluca e tipo, estábamos falando con el despois do bolo, tipo, choraba, tío, xucho por Dios, choraba, en plan, es que sois mi grupo favorito, gracias por venir, en plan, vaya animalada, pero como vamos a ser este grupo favorito? Como xestionas iso, ademais? Pues no momento intentado que non se tuvera disgustado, pensando, bueno, tal, mirándonos claro, en plan de, buah, pero acordo, me tal mirando e dicir, pero que locura é esta? Tipo, que gracias, de verdade, que axudastes moito este ano, pero como que te axudamos moito aquí, en plan de, vaya animalada. O tipo estaba entregadísimo, en plan de, por favor, volvede, eu, sí, tal. E os outros 2 viñan adrede de Tijuana, que está bastante longe de Ciudad de México. Sí, pillamos un avión para pillar un tren, para pillar un teleférico, e despois viñamos en Uber hasta aquí, en plan de... Pero todo isto, se cadrábamos ir a Toluca ou algo, e dice, non, viñamos adrede polo bolo, eu... O sea, non fallo eu eso, pois mira, grande amor, mi maldita vida. En plan de, joder, estuvo genial, experiencia inolvidable. Non, inolvidable xa pode ser, porque se non chegamos a levar na furgo, como faríades?
a dedo, eu, joder, pois sí que é entrega para vir a vernos, claro, flipábamos ca... Eu creo que se debería instaurar como a full experience, grande amore, que sexa iso. Sí, claro. Home, claro. Que sexa perigoso. Sí, claro, para mí era como de, buah, que rockero de verdad esto, sí, señor, que risas. No, a verdade que foi super guai a experiencia, o sea, a verdade que... A ver, esas cousas, se chigo, que o máis probable é que nunca pasen. Entón, claro, sí, pasou, é como, buah, pues, a tope. É probable eso, que nunca volvamos, nin, eu que sei, que xa de por si é unha cousa moi loca que fóramos, pero, bah, moi guai. Bueno, xa non é a primeira viaxe internacional que faz, porque fai 2 anos estiveches no Emigrasón, que é unha experiencia totalmente diferente a ir a México. Sí, pero tuvo moi guai. É unha experiencia, non? Sí, no Emigrasón tuvo... A verdade que estuvo increíble tamén. Sí, a ver, claro, tamén xe chigo, é que estas cousas, jolín, creo que para ser xustos contándoas, claro, dependeu moito eso de cara, de que toda a organización dali do Emigrasón pues, fa un esforzo moi tocho por levar grupos de aquí a Bruselas, claro, porque se o contas así en abstracto, dices, wow, fomos tocar, o sea, parece que hai como unha legión de fans por toda Europa, e estamos deseando encher as salas por ali e tal. Claro, isto foi tamén, jolín, anecdótico, no sentido de que iso foi que alguén puxo moito interés, alguén que está ali vivindo, en levarnos tocar. E foi super guai, verdad que sí. Eu creo que teño unha das mellores anécdotas ali contigo, con Héctor de Lontreira Monte da Pena e con Alberto e Alberto Busto de Arritmia e Rebelión. Sí, eu creo que é das anécdotas que me dan a vida contar sempre. É que claro, que esa historia foi buenísima, claro, é que é que vaya momento. Ti lembraste diso? Home, sí, por desgracia, acordo, sí. É que había, non sei se, o sea, despois dos concertos, no sitio onde había posparty e tal, non sei se había unha despedida de solteiro ou algo así de italianos, un cumpleaños de italianos, é verdad. Bueno, nos xa estábamos así, que si jiji, que si jaja, vámonos colar na festa dos italianos a ver que risas, e había unha banda tocando, tal. Eu tiño recordo, non sei se é logo crueldad na percepción por parte miña tal, tiño recordo que non sonaba moi ben, por rollo, o sea, a ejecución non aquí xa estudios, están aquí tocando turnstiles. Ademais foi como que ti estabas como vamos a pedirlle Smoke on the Water. Exacto, dicir, joder, mal será que non acepten peticións. Entonces, digo, bueno, pues voy a pedir si é Smoke on the Water ou Highway Star. Eu creo que era Smoke on the Water. Sí, unha das súas míticas de Deep Purple. E digo, seguro que non lles importará dedicarlle a un conocido político gallego da actualidade. E os tipos, claro, a reacción, claro, que eso era como... Sí, claro, se pos un gato e un can falando xuntos, había tanto abismo de lenguaje que era como que... E xingo, bueno, sin fallo, robamos esta botelliña de ginebra que teñen aquí e vámonos. Eu teño que recoñecer que son o culpable de instigarte. Claro, é que eu... Claro, a mí o peor que pode haber conmigo é unha persona que me dé a razón ou que me dé alas en algún momento. Porque entón, claro, non hai límite. En plan, claro, e tú, sí. Héctor non estaba tan animado. E Alberto creo que tampouco. Pero en plan, sí, home, sí, mal será que lles importe. Ten pinta de... Era champán, eu creo. Era champán. Pero porque ademais era un cumpleaños que eu creo que había moito carto ali. Porque había 10 botellas ou así. Sí, exacto. Tienen pinta de millonetes. Bueno, esta peña, tío, a saber, máis lles dará un día champán, máis que menos. Entón, eu teño recuerdo de estar sendo... coaccionado mentalmente por mí. E ao mesmo tempo o ladrón máis sigiloso da historia, unha cousa aí sibilina en las sombras tal, e realmente estaba mirando fijamente e acercándome así a pedir un botella de champán hasta que pues efectivamente me veo un deles, me agarrou e me dixo, como era, goodbye motherfucker ou algo así, e xingo, goodbye motherfucker é o suficientemente tajante como para que nos vayamos de aquí sin ningún tipo de... É que eu estaba todo tranquilo e de repente vexo unha man saírme do ombreiro, engancharte a ti e decir no, e empezar a botarnos, a empurrarnos de ali. Claro,
Claro, eu xa foi, claro, xa de repente, para min, xa de repente era eso, Goodfellas, rollo, digo, no, sí, vai ser a mellor irse, non... Pero claro, en un momento, sí, eu que sei, claro... Pero estábamos encendidísimos porque despois chegamos abaixo e estábamos en plan, buah, eu creo que se xuntamos a 10 ou así, subimos e rompamos sí, que é verdad, chegou un momento que era como... Además, un momento de darme cuenta e dicir, vale, si estou intentando darlle aquí un golpe de estado a este cumpleaños italiano, creo que é o momento de irse... O sea, si estou neste punto, creo que é mellor irse editar, porque... Ademais, o after party aínda seguiu, é un momento no que foi, tíos, o Héctor e máis eu marchamos a comer un kebab e pa cama. Foi como, pasamos de o punto máis álxido a ese momento de baixona total de decir que fago aquí, que son... Claro, claro, vou acabar morto nun descampado en Bruselas. Creo que está ben parar antes, e xa foron risas, xa valeu a festa. Sí, tú... Eu creo que podemos rematar con... Estamos agora en modo anécdota, cunha das mellores... Sabes que ale, non? Vou a sacar o móvil, vou abrir o asunto. Eu creo que... Dios, eu lembro-me, cando vin este vídeo, dixen... Non me podo creer que isto este pasando. Sí, foi un momento. Xa sabes o que é en Cine. Seguro que sí. Ten pinta de que vai ser el mítico, jolín, claro, que é o máis icónico da nosa trayectoria. Por favor, eu quero que apreciamos esta obra de arte que foi... Claro. Grande Amore. Tocando en Radio 3, entendo que era. Sí. Ademais, cun... Que era? Unha excursión de Inserso? Sí, literalmente. Unha excursión de Inserso que... Uf. Ai, que podía moito que non vía. Ai, por favor. Sí. A mellor é unha que fai así como que é pobre. A de blanco é a mellor, tío, que está así. Bueno. Claro, resulta que había unhas señoras, buf, que, Dios, envejece bien esta. Fai tempo eu que non vi isto. Buf. Porque ademais é para analizar unha por unha que hai cada cara uns dolores aí moi grandes. Sí, a ver, nós estábamos grabando un programa para Radio 3, unha entrevista tal, con actuación en directo. Entón fixamos primeiro a entrevista, despois as 3 cancións que tocámoslas de seguido. Que pasa? Que, pues claro, obviamente vaiche toda a música por dentro dos cascos e tal, para que non se cole pelos micros da outra movida. Bueno, basicamente nós estábamos tocando sin sonar nada, escutábamos todo por dentro, e a miña voz sí que tiñan que cantala, pero só se escutaba a miña voz. E de repente estábamos a punto de empezar a grabación da de Ben Sabios que intentei, e aparece unha persona, unha chica de produción, que dice: os voy a traer a 28 señoras. Eu pensei que era algún tipo de gag interno de Radio 3, unha broma así, sí. E dicir, poden pasar? Eu, sí, eu que sei, pensei que era unha broma. Que vas dicir? Non te esperas que aparezcan 28 ancianas. Eu, sí, home, que veñan. E de repente empezan unha tras de outra 28 ancianas. E en plan, hostia, pues sí que era real. Non era un gag, claro. En plan, bueno, claro, entón eu, co meu castellano de Cervantes, intentando explicarlles, miren, es que, claro, como se explica supercal? Digo, ya se esperarían ver a Iñaki Gabilondo nunha tertulia ali, claro, e de repente estaba eu, sabes? E digo, mira que vamos a hacer aquí una cosa, que es que yo voy a cantar, pero no se van a escuchar nada más que la voz, porque la música va por dentro de los cascos, tal, señores, así, que o público que máis igual lle dá todo, é como... Es que aparte yo grito mucho, de verdad que grito mucho, bueno, si se quieren quedar, que ni siquiera me dicían que sí, era unha cosa como, era como un safari para eles, era como... Bueno, eres un macaco. Sí, pero literal. O sea, como, bueno, pues nada, pues eu que sei, pues damos e eu avisei e tal. Vale. Empeza a canción, e, pues claro, hasta que entra a voz, o sea, sin fallo, o sea, non entrarían entendendo que carallo estaba pasando porque non había música, pero bueno, o sea, era arte e ensayo. Claro, de repente empecé a berrar, o sea, aí, claro, era terrible, só con un dolor infinito, sabes, unha cousa de... Claro, a mellor reacción, a máis generosa, iso, era a señora de blanco, que era en plan de... Pobres, pues terán unha condición de algo, e aquí tamén aí ten que haber espacio para todos, tal. Pero claro, houve unha que, por si non quedaba claro que non me estaba gustando, puxose de lado, mirando por min, e fixo así. Por si acaso non me quedaba claro que estaba parecendo unha mierda. Fixo moita gracia porque era como me mostrei mi flemón de...
E hai unha que fai o amago de marchar, Sí, xa, de decir, non aguanta. E aparte como que, o sea, eso, caras de pavor de diferentes tipos, había un que lle daba risa, normal, pobre, como que intentando taparse, pero era moi evidente que estaba dando risa, e aguantaron relativamente ben un minuto hasta que a máis valiente decidiu irse, e en canto se foi a primeira, foronse todas detrás. Pero tuveron unha diferencia que se gustou moito, estaban como a medio irse, e unha debeuse dar cuenta de, tal, paran, volven, aplauden, dicen, non vai a ser que isto seña de puta madre, pero non nos estamos dando cuenta, tal, e vanse. E foi un momento moi bonito. E gravou uno Nacho, que é o Patillas, un locutor de Radio 3, enseñou uno, e un momento dábame vergonza subir en plan de, que sei, vai parecer que estamos rindo das señoras pobres, tal. Se non, vámonos subir, tal. Claro, puxo en Twitter, o tweet noso máis visto da historia, con diferencia, tuvo, pero como, non sei se 300.000 reproduccións, pero unha locura así. Claro, citados de todo tipo, pero en plan, como entiendo las señoras, a miña reacción honesta cando poñen Grande Amore, é que claro, o sea, había algúns comentarios que en plan de, rock and roll, pero había moitos que eran en plan de, hombre, normal. Salimos enzapeando en plan de dándolle razón ás señoras, era unha cousa terrible, era unha cousa, eso, ni siquiera vin eso, o sea, veo no alguén por min, veo no Xaime e comentou en plan, tío, non vexas porque vai a bajón, porque non era como de, que pouco entienden de punk electrónico as señoras, non, era en plan de, yo reaccionaría igual, en plan, non podo verme comentado por Miki Nadal, non estou preparado para ese momento psicológicamente. Sí, foi seguramente o pic da nosa carreira, tío. De aí para baixo. Pero tamén, Grande Amore, o sea, ti tes que ser consciente de que... Sí, a ver, de que eu entendo que non é para todos os públicos, de que alguén que escoita na súa casa Sergio Dalma e Bustamante, ao mellor escoita isto e non lle entra. No, claro. E imagino que collerías callo a mellor durante todos estes anos de tocar diante de xente que ao mellor ten esa reacción desas señoras. Claro. Sí, pero tamén pasa unha cousa, que isto, digo sinceramente, tamén hai unha enajenación aí pola miña parte que eu, o sea, cando estamos facendo as cancións, vale, logo sí, que tal, pero cando estamos facendo as cancións, cando gravamos ou cando tocamos, claro, a mí se me preguntan, dice, isto é Guitarrica de la Fuente, o sea, why not? Eso pasa ou menos, porque claro, como estou acostumbrado, eso é o que non están facendo, tal, digo, sí, a tope. Claro, despois escoito Guitarrica de la Fuente, escoito no rollo, e digo, claro, que estás acucheando a Guitarrica de la Fuente, claro. Pero, na miña cabeza, de feito, gravando, a Jaco, teño rayado moito con isto, facendo o terceiro disco, e dicille, tío, isto non estará quedando demasiado popero. En plan, pero, donde? En que punto? Tío, que creo que non... Claro, porque cando levas 6 horas escoitando a mesma guitarra distorsionada, pero xa é normal, xa son así todas as guitarras do mundo, xa é así o rollo, non? E eu, tío, isto non terá moi pouca distorsión. É o que estaba de ingeniero de sonido, que era Campi, que é o que grava a Drexler, sabes? Tipo dicíndome, pero como que moi pouca, o sea, moi pouca distorsión? Eu creo que ainda podíamos meter máis, donde? Vale, pues se tú ves ben, vale. Pero na miña cabeza é como... Sí, hasta que logo sí que escoito comparando as movidas, sí que no momento, teño aí algún tipo de, non sei, de tara rara, que digo, no, claro, isto é... Aitana, pero claro, no. Exactamente no, pero... Pero esas reaccións como estas señoras, ti como as sintes? O sea, xa... Eu entendo que cando ves esa reacción da xente, dis, hostia, ten o seu punto de gracia, pero ti como vives a nivel interno? Claro, a ver, esta en concreto que foi eso, moi divertido, moi icónica, foi moi icónica, sí que é verdad. Claro, eu xoroche que se por min fora, o sea, dame certa pena, fora coñas, dame certa pena, porque eu se por min fora, digo, joder, claro, eu se puidera, se non cambiar nada do que fai, que fora exactamente igual, Grande Amore, pero eso, que agradase a 90 millóns de personas, eu digo, sí, a tope, non teño tampouco esa voluntade, non, hai que ser underground, ten que conocer 4 personas, tal, non, eso non... E hai xente tamén que ven así do rock and roll, do punk e tal, e así que teñen esa forza de voluntade de dicir, pois si se va, que se jodan, ou vou empezar o bolo, xa verás como se vai media sala, jaja. Eu non dou, o sea, admiro ter esa confianza nun mismo, esa plomo e tal, pero eu non dou. Eu xa chigo, sí, dame pena cando vexo que a alguén non lle gusta ou cando alguén despois dun bolo genuinamente che van dicir que non lle gustou, a min tamén genuinamente a pena, me jode, dame pena, logo, sí. Que pasa? Claro, que despois tampouco estou disposto a non facer o que fai. O sea, se digo, no, pero aí sí que non. O sea, sí que digo, bueno, pero si que es, joder,
claro, si queres eso, pues funcionar como derrapas, porque non faz unha música como derramas eu? Non, porque eu quero gritar e distorsión. Claro, pero entón, quer dizer, son cousas inevitables. Pero eu, se houvese un botón mágico de ser Aitana tocando o que tocábamos nós, digo, sí, pulsa, o sea, a tope, eu encantado con eso, Moralla Peña e tal. Pero claro, obviamente é unha proposta, pois claro, agria, cuanto menos, claro. Dios, eu quedaba aquí falando horas, pero temos que pasar á seguinte parte de sons. A xente aínda non o sabe, xa o sabes, pero unha das dinámicas de todo isto é que o artista convidado ten que propoñer unha banda emerxente. Dis ajá como se realmente non souberas que está todo isto. Claro, pero estaba fingindo, pues a ver si podo invocar aquí, a ver si o chascar os dedos. Claro, sí, eu efectivamente xa mo dixeras. Efectivamente. E cada un dixeche, eu pensei, a primeira banda que pensei, que para min é unha banda, están aquí, pois se alguén pensaba que no. Entonces, dame certa vergonza dicilo, pero vamos, penso de verdad, para min é unha banda que todo o que eu quería ser e o que quería facer, que tiña a súa edad, pois fano ben, logo, moito mellor do que eu facía e tal, que con eses anos, nin agora. Quer dizer, o sea, as cancións que fan, eu nas daría feito, e por eso os admiro, e tamén, claro, e ese envidio, esa juventud e ese bien hacer. Entonces, sí, esa banda de Ulex, que para min, xa digo, non é por meter presión, non digo ningún tipo de presión ni nada, pero para min están llamados a ser o Anakin Skywalker, digamos, bueno, non, claro, xusto Anakin, claro, non, o pobre, non, Luke Skywalker, que a traer el equilibrio e la fuerza, sí. O sea, indirectamente sentenciaches esta banda xa directamente. Xa, tío, xa, claro, aparte, claro, co histórico historial de non ser gafe que teño, ahora cando mañá dicen, chavales, nos tomamos un tiempo, vamos a priorizarnos, xa, pero bueno, si non hai ninguna desgracia, raro sería que non foran a mellor banda que hubo nunca en Galicia. Así, sin presión. Wow, cero presión. Cero presión. Pois se che parece ben, convidámoslos, sí, señor. Quedamos falando con eles un ratillo. A tope.